chega o 15 de agosto e con él a Festa do Xamón en A Cañiza, onde miles de persoas se achegan á vila ano tras ano para degustar o seu preciado manxar, o xamón da Cañiza. Te podes perder esta tradicional festa onde seguro que sairás con un bo sabor de boca. Eu, xamón da Cañiza.